Tras a reapertura xudicial no caso da desaparición de Sonia Iglesias, o principal punto de investigación centrase nesta casa que teño ás miñas costas, situada na parroquia de San Amaro, unha casa e unha vivenda que pertence á familia de Julio Araújo. No día de onte, o rexistro neste lugar durou aproximadamente 11 horas. Na xornada de hoxe, ese rexistro está centrado en excavacións que se está realizando nunha esquina da finca desta vivenda que linda coa capela desta parroquia de San Mauro. Ademais, temos que decir que no día de hoxe a principal novidade é tamén esa declaración que a partir das 5 da tarde prestaron na comisaría da Policía Nacional tanto Julio Araújo como o seu irmán David. Ás 5 en punto da tarde chegaban á comisaría Julio Araújo e o seu irmán David, investigados ambos pola desaparición de Sonia Iglesias en agosto de 2010 e tras a reapertura deste caso. O primeiro en entrar foi Julio Araújo. O seu abogado, Jesús Santaló, confirmou que o seu cliente se acolleu o seu dereito a non declarar. Non declarou, colleu o seu dereito a non declarar. As diligencias están secretas, non coñecemos o contido e optamos por non facer ningún tipo de manifestación. Insisto, las diligencias están declaradas secretas y nosotros, por mi consejo, preferimos manifestarnos cuando tengamos acceso a ellas. A principal novidade da xornada tiñámola a saída deste encontro na Comisaría da Policía Nacional de Pontevedra, cando o seu abogado confirmaba que Julio Araújo estaba sendo investigado por homicidio e non por delito ilegal como nas anteriores ocasións. En principio, pola acta de lectura de dereitos, impútaselle un delito de homicidio neste momento. Segundo a lectura o acta de información de dereitos, o delito polo que se lle informou é o de homicidio. Santaló non sabe se haberá unha nova citación no xulgado, nin tampouco, polo tanto, cando será. O letrado entende que a falta de probas fai, unha vez máis, que o seu cliente non sexa detido. É evidente que as probas ou os novos elementos que determinaron a reapertura destas diligencias non parecen suficientemente sólidos como para adoptar ningún tipo de medida. Santaló dixo esta mañá que o seu cliente estaba tranquilo e que a estrategia a seguir é a mesma que nos últimos anos. Está tan preocupado como estaba antes. O sea, realmente respecto de su implicación en este asunto siempre manifestó una serenidad y una seguridad absoluta respecto a que él no había tenido ninguna intervención en estos hechos. O letrado amosouse sorprendido porque di que non atopa feitos que permitan reabrir as dilixencias neste caso. Non encuentro datos que permitan, por lo que se puede intuir, o por lo que yo puedo intuir, no encuentro elementos o datos que permitan o que aconsejen una reapertura de diligencias, pero bueno, esa es una decisión que a mí no me corresponde. En relación ao seu irmá, David Araújo, que entrou na comisaría ás 6 da tarde, dixo que entendía que sería investigado pola mesma causa, pero que tampouco o podía confirmar. Al parecer, sí, yo eso lo desconozco porque tampoco puedo intervenir en su declaración. O abogado de David Araújo, Alberto Gallego, non quixo prestar declaración ante os medios, nin dicir en calidade de que estaba sendo investigado o seu cliente. Polo tanto, de momento, soamente temos confirmación da investigación de David Araújo neste caso e tamén da investigación de Julio Araújo por homicidio no caso da desaparición de Sonia Iglesias.